Como creamos un formulario en LibreOffice Base? O primeiro é ter a nosa base de datos xa creada con datos e coas relacións entre as táboas. Ben, para crear un formulario, imos a formularios e temos dous xeitos, desde a vista de diseño ou mediante o asistente. O meu consello é que arranquemos sempre desde o asistente. Por que? Pois porque é máis doado engadir os datos do formulario e escoller a súa funcionalidade, e logo xa o retocaremos na vista de deseño. O formulario que imos crear de exemplo é para xestionar os ingresos, pero tamén contén un subformulario cos datos dos pacientes. As funcións do formulario principal vanme permitir eliminar, engadir e modificar ingresos, pero os datos do subformulario só permitirán a consulta dos datos. Entonces, imos primeiro cos datos do formulario principal. Escollemos a táboa ingresos. Se tivese consultas nesta base de datos tamén aparecerían aquí, porque podemos facer formularios a partir de consultas. Ben, temos engadidos os datos e os pasamos ao formulario. Seguinte, logo indicamos que efectivamente queremos agregar un subformulario e escollemos a táboa pacientes porque, como xa dixen, quero ver algúns datos dos pacientes dos ingresos que teño diante e doulle a seguinte. Aquí, cando temos formularios e subformularios, é preciso indicar por que campos se relacionan. Isto é, cando eu no formulario principal de ingresos aparece o número da Seguridade Social dun paciente, ten que aparecerme nos campos do subformulario o paciente con ese mesmo número da Seguridade Social. Normalmente estes campos corresponden coa chave principal e a chave foránea dunha relación. Prememos seguinte e aquí escollemos o deseño. Como vedes, non é moi complexo. Imos escoller dous deseños diferentes para que vexades as opcións. E logo estableceremos as funcións do formulario principal. Se escollemos esta primeira opción, só me vai permitir engadir novos rexistros, pero non vou poder consultar rexistros, modificalos ou borralos. Se escollemos esta opción, poderemos escoller máis polo miúdo que funcións queremos que permita o formulario. Se simplemente escollemos isto, vai permitir todas as operacións. Se quero excluir algunha, terei que marcar o check correspondente. E logo escollemos un estilo, gústame o azul, e finalmente poñemos o nome que ese me vale á perfección. Ata aquí temos isto. Valeríame o formulario para engadir un rexistro? Pois sí. Para eliminar un rexistro? Pois sí. Para buscar entre os rexistros? Pois tamén. Pero que ocorre? Que o meu subformulario tamén permite estas operacións. Eu non quero poder modificar datos dende un subformulario. Entón, imos pechar e editar o formulario en vista de deseño para facer as modificacións. O primeiro, é aconsellable agrupar tanto os campos do formulario principal como os campos do subformulario. Vaime permitir traballar con estes datos de xeito máis sinxelo, por exemplo, para movelos. Vale? O segundo que imos facer é configurar a funcionalidade do subformulario. Escollemos os campos do subformulario, botón dereito e propiedades. Temos que observar que apareza aquí subform. Se non aparece subform é que temos escollido mal os campos. Teríamos que volver a escollelos. E na pestaña Datos vou a especificar que funcións quero permitir. Neste caso, como só vai ser un subformulario de consulta, poño todos a non e pecho. Ben, xa estaría a funcionalidade. O seguinte paso é mellorar un pouquiño o aspecto. Como mínimo, un título, que ten que destacar
Imos poñerle un formato así xeitoso. Aí está. Un pouquiño máis grande incluso. Mellor. E tamén é aconsellable especificar a diferencia entre o formulario principal e o subformulario, de acordo? Isto un pouquiño máis pequeno, e incluso podemos melloralo un pouco se lle damos para baixo. A este voulle dar tamén, vou a subliñalo e achegalo un pouquiño máis, aí. E aquí vou poñer tamén ingresos na mesma fonte que outro, creo que era esta. Bueno, eso é o de menos, é para que vexades o exemplo, vale? Ben, entonces, aí. Tamén queda moi ben, é unha cousa ben sinxela de facer, poñer un marco para limitar o aspecto, digamos, o alcance, o aventá, vale? Por exemplo, pois con un rectángulo sen máis, non lle poñemos recheo, vale? Damoslle non moito, porque senón non queda moi bonito, e poñemos un marquiño. Bueno, foise. Unha, aí está. Vale. Ahora damos de agardar e xa veredes que diferencia de aspecto, con pouca cousa realmente. Como vedes, aquí aparecen os datos. Ese pico nun campo do formulario principal están as ferramentas de navegación de engadir rexistro e de eliminar rexistro activas, pero se pico nun campo do subformulario aparecen deshabilitadas estas ferramentas. Deste xeito, creei o formulario que pretendía. Como vedes, non é complexo demais. Veña, ánimo e adiante con eles.